O galego necesita máis protección. El gallego necesita máis protección. Galician language needs more protection. O galego necesita máis protección. El gallego necesita máis protección. Galician language needs more protection. O galego necesita máis protección. El gallego necesita máis protección. Galician language needs more protection. O galego necesita máis protección. El gallego necesita máis protección. Galician language needs more protection. O galego necesita máis protección. El gallego necesita máis protección. Galician language needs more protection. O galego necesita máis protección. El gallego necesita máis protección. Galician language needs more protection. Orgullosos do noso, orgullosos do galego. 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 Orgullosos do noso, orgullosos do galego.